Eu sou a Alicia. Eu sou a Sara, que somos de segundo da ESO. E hoxe imos vos falar do diario Violeta de Carlota. Polo seu 14 aniversario, Carlota recibe un regalo da súa aboa, un diario rosa que non lle gustou nada. A aboa Ana dille que pode escribir un diario no que anote o machismo que ve por aí. Así o fai. Carlota comeza a darse conta do machismo xudada pola súa aboa Ana, quen lle envía cartas dicíndolle casos de rapazas do mundo. Xunto aos seus amigos, Carlota creou a COMI, unha asociación de rapaces contra os estereotipos machistas e sexistas. Así empezarán a apreciar que o machismo nace na educación que se nos impón, e que para eliminálo precisa xa axuda de todos os posibles. A nosa persoa xe preferida é a boa Ana, porque é unha muller con moito carácter e ten unha visión do mundo moi distinta de moita xente. Gemma Lienas Massot, nacida en Barcelona 16 de enero de 1951, é escritora e política española e activa feminista. Gemma Lienas foi educada na Universidade Autónoma de Barcelona. Unha das súas novelas máis destacadas é o diario Violeta de Carlota. E maiormente escribe novelas ou literaturas infantis. A nos gustounos moito este libro, porque é moi fácil de ler e conta moitos problemas aos que se somete este mundo ocultado polo machismo. É posible que a única dificultade que haxa sexan as palabras máis difíciles, a sorte que están ben explicadas ao fondo do libro. Se queredes saber máis sobre Carlota e o seu diario, teredes que ler. Adeus.